acaba un tendo un corvo. É algo que tenche que gustar moito desde pequeno. O meu primeiro páxaro o tiven con 8 anos, que foi unha paloma. E desde ese encariñeime con ver volar algo que é teu, e non é un dron. Tiven águias, tiven falcóns, pero é como ter un mono con alas, un corvo, porque ten moitísima inteligencia, interactúa con outros animais, como Anubis, a súa mellor amiga, e unha raza de perro que se fixe dun cruce dun lobo con un can, un perro lobo checoslovaco. Lévanse moi ben. O que pasa é que é moi pesado cos cans. Agora seguramente subas enriba del, escóndelle cousas polo pelo. É moi mimosos, por el está enriba miña todo o día. Ten unha alimentación moi variada, pero o que máis lle gusta son os cangrexos, as lapas, come ovos, doulle diferentes vitaminas para páxaros, mira, aí vai perseguindo unha paloma. And the angels ask me to recall. O dito de se crías corvos, quitarán os ollos. Pois, podo lle arrimar os ollos todo o que queira, que Dimitri... Bueno, viamos a Javier paseando co corvo, tamén coa súa cadeliña Anubis, que se levan moi ben, pero claro, non son os únicos membros da familia agora, hai máis incorporacións. Iso sí, hai que telos todos en regra, sobre todo os corvos, non? Sempre, sí, no, os corvos, máis que nada porque son especies autóctonas. Ti non podes ter un falcón de outra parte do mundo que non sexa criado en cautividade. Non é como antes que traían nos barcos yacos e diferentes loros, non? Digamos que ahora están todo máis estrito e os animais hai que telos sempre documentados, é así. Polas miñas mans pasan bastantes animais, traenme pejas ou traenme un cárabo, un moucho, unha lechuza, que caen dos niños e o que fago é volvelas a reintroducir na natureza. Claro, está claro que non nos pode ter calquera, pero non deixa de chamar a atención que convivas con corvos, cun halcón e que se leven tamén con Anubis. Sí, Anubis é un só, como se criou con animais, pois o que fai é coidalos. E se ven algún outro can, interponse no medio. Como se comportan este tipo de animais, os corvos, que quizáis teñen un pouco de mala fama, pero diso nada, non? Non teñen mala. Teñen mala fama, pero non, son boísimos. Hai que entendelos, non vale pa calquera. Estos son anos de experiencia. O meu primeiro córvido foi con 11 anos. Levo toda a miña vida con páxaros. Sempre que alguén me di, quero un páxaro, traballas 8 horas, olvídate, sabes? Vives nun piso, olvídate. Isto tes que adaptar a túa vida a eles, non a deles a túa. Me explico? Claro, necesitan, quizáis, son moi demandantes, necesitan atención e necesitan tamén espazos como este, non? Vemos voando ali lexos, estes fan moitos kilómetros ao día, os levo polo monte, os levo pola playa, os levo a pasear. Isto non vale pa calquera, porque ten que ser unha mezcla entre tempo libre, paixón e querer facelo, me explico? E entendelos tamén, non? Entendelos. Toma, toma. Aí o ven voando, mi madriña querida. Que comen? Que lle estás dando? Lle estou dando conexo triturado. Isto é unha marca que se chama Cadarma, que me alimento crudo para animais e mandanme. Sabes? É 100% natural, e doulle todo, tamén doulle vitaminas, teñen unha alimentación inmellorable, vamos. Comen carne, polo que vexo. Comen carne máis que nada, sí, algo de fruta e vegetais tamén, pero carne máis que nada. A xente non lle farán nada, non? Non, así pode xogar contigo cos cordóns dos zapatos ou algo, pero non, o que atacar é eso nadiña. Pois graciñas, Javier, está claro que os animaliños pois alegranlle a vida a calquera, pero non só lle alegran a vida a todos os que acompañan no seu día a día, senón que tamén axudan a mellorala. E senón, atendede a historia de José Manuel. Ele é invidente dende hai máis de 30 anos e recuperou a ilusión por vivir e por volver salir á rúa a facer vida normal grazas ao seu can guía. Mirade.